Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. A actualidade deixa hoxe unha morea de asuntos que comentar. Antes de avanzarlles algúns dos que estarán hoxe na nosa mesa, enviámoslles, como sempre, un saúdo a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión e os que o fan a través do canal 27 Barbanza. Un saúdo tamén, por suposto, aos ointes de Radio Obradoiro. Novedades importantes en relación ca operación Pokémon. Temos, por unha banda, unha nova detención a do xefe da Policía Local de Ourense e, por outra, o BNG deixa o goberno da cidade ourensá tras a decisión do alcalde socialista de non dimitir. O que sí presentou xa a súa dimisión é o ata hoxe alcalde de Boqueixón. Logo falaremos dese asunto. Por suposto, falaremos tamén das eleccións catalanas. Confírmase o adianto electoral. Serán eses comicios o 25 de novembro. Todo isto nunha xornada de protestas nos arredores do Congreso dos Deputados, convocadas a través das redes sociais e no mesmo día no que Adolfo Suárez cumpre 80 anos. Hoxe sentan a mesa do Faladoiro os xornalistas Pepe Castro. Hola, que tal? Hola. Pepe, benvido un día máis. Arturo Maneiro, que é presidente da Asociación de Periodistas de Galicia. Hola, Arturo, benvido ao Faladoiro. E Carlos de Año, que é compañeiro, como saben, da sección de local del Correo Gallego. Hola, Carlos, un día máis. Benvido. Bueno, imos falar da operación Pokémon máis polo miúdo na segunda parte do programa, cando se incorpore a tertulia o director de Correo Televisión, Luís Pérez, que xa saben, se apunta ao Faladoiro na segunda parte, pero queremos empezar falando da que é, sen dúbida, a noticia do día tamén aquí en Santiago e na comarca, a dimisión do ata hoxe alcalde de Boqueixón, Adolfo Gacio, imputado nesa operación Pokémon, que investiga unha presunta trama de corrupción en adxudicacións públicas. Hoxe ofreceu unha rolda de prensa na que explicaba a súa decisión. Ali recibía tamén o apoio de moitos veciños da localidade. Imos escoitar as súas palabras, logo comentamos na mesa, facemos unha primeira valoración deste asunto. Son total e absolutamente inocente dos cargos que se me imputan. Indudablemente, a miña situación como imputado no procedemento, así como o maltrato que recibín ao pasar casi 48 horas detido e incomunicado, así como verme obligado a comparecer ante o xulgado esposado en discriminación con respeto a outros imputados que non sufriron ese trato vexatorio, ocasionaron serios perxuicios á miña imaxe, á miña familia, aos meus amigos e ao pobo de Boqueixón. Eran as palabras do ata hoxe alcalde de Boqueixón, que vai seguir sendo concelleiro. Pidovos unha primeira valoración, Pepe, Arturo e Carlos, da noticia. Como dicía eu, Carlos, comentadísima hoxe, seguro que tamén vos no xornal andades tamén traballando nela. Por exemplo, Pepe, logo Arturo, o que queira. Bueno, eu creo que a dimisión é lógica, non? A mí pareceme ben que o alcalde diga que é inocente e presupónse a inocencia hasta que se demostre o contrario, non? Pero unha cousa é a situación persoal del, que evidentemente ten todo o direito a reivindicar a súa inocencia, incluso a reivindicala diante da xusticia, e outra cousa son os tempos políticos. Non casa moi ben ca política que un imputado por prevaricación e cohecho siga nun cargo de alcalde, non? Neste sentido, eu creo que a dimisión é adecuada. Cabría preguntarse incluso se teria que dimitir de concellal tamén. Arturo, como ve? Creo que realmente hai unha cuestión de imaxe tanto dentro do que é a institución como do partido político que o apoia. Por lo tanto, creo que é lóxico que se produza esta dimisión para que non sexa un motivo para estar constantemente botándolle en cara ao partido político que o soporta que ten unha persoa imputada, que esta non fai, diríamos, as purgas que debe facer, e, polo tanto, creo que é unha decisión moi acertada. Dimito, deixo os cargos, non quero ser eu o motivo, nin diríamos, o que provoque un descrédito para o partido político que me soporte. Polo tanto, pois o mellor é desaparecer de primeira liña. Non sei se se poderá manter como concelleiro. Eso creo que dependerá moito da presión social que exista, non? Pero, en principio, creo que non o pasar a segunda línea xa queda un pouco liberado tanto a institución como o partido político que soportan. Presión social non sei se haberá, presión veciñal creo que non. Hoxe parecía que había moitas mostras de apoio, non, nesa rolda de prensa que ofrecía. Carlos, dos alcaldes da comarca, un dos máis veteranos, non? Sí, un dos máis veteranos que leva, pois eso, desde principios dos 90 aí,
E, home, eu creo que tamén, evidentemente, cando estás nunha situación así, non é mesmo unha persona particular que se representa a sí mesma que unha persona que está nun cargo público está representando unha xente e que, obligatoriamente, pois, o seu nome vai vinculado ao cargo que desempeña e a representación dos veciños. Outra cousa é, claro, que a pregunta que se fai todo o mundo é se é inocente despois de presentar a dimisión. Bueno, pero xa fixo polo menos, como dicía antes, o acto institucional ten que facelo, e se é inocente, creo que a propio partido que o soporta e que o quita de medio na situación, tería que volver a buscarlle diríamos, unha compensación polo que fixo. Pero ti comentabas o tema do pueblo, efectivamente, un señor que é elexido por maiorías absolutas, que ten o ano 91, moitísima xente detrás, é coñecido por todo o pueblo, en fin, é unha cousa realmente sorprendente para todos os veciños, supoño, e creo que non perderá o apoio popular. Me dá a min a impresión de que os veciños o consideran como un bo alcalde con boa xestión e que, ao mellor, algunha das melloras que conseguiu por medio deses contratos que lle poden botar en cara foron en beneficio dos propios veciños, o cual fai que, bueno, pois se considere como unha cousa bastante aceptable, diríamos, a nivel popular. Sí, pero, claro, o tema ante a xusticia non... Sí, no, pero... Vamos a ver, falamos de tema de pueblo, a xusticia terá que pola súa... En política é moi importante a exemplaridade, non? Entón, eu creo que o que procede nun caso deste tipo, mantendo a presunción de inocencia, que hai que mantela sempre. Eu non teño por que desconfiar da palabra do alcalde, además é moi legítimo que ele se defenda como se defendería calquera de nós. A Constitución di que ninguén está obrigado a falar mal de sí mismo, non? Entón, hai que respetalo e mantelo ata o final. Pero, bueno, tamén hai que creer un pouco na xuíza, que, por lo de pronto, imputouno por 2 delitos, de cohecho e prevaricación. Entón, si creemos na independencia e na imparcialidade, na rectitude da xusticia, pois hai que pensar que a xuíza tampouco non debe estar moi fora non debe estar en absoluto fora da lei. É dicir, debe estar acertada, non? Que se di os indicios racionais. Indicios racionais, efectivamente. Os indicios racionais de culpabilidade. Logo hai que demostralos, Claro, non é suficiente o indicio, habrá que demostrar que efectivamente... O que a mí me chama a atención, non sei se a vos, é que como se chama, a fianza que lle exixiron a Adolfo Gacio sexa maior, máis grande, 10.000 euros, que a que lle exixiron ao alcalde de Ourense, non? que se lle pediron a Francisco Rodríguez. Pois claro, isto que dicía el tamén da forma que tiveron, o trato que recibeu. É certo que el foi esposado, non o alcalde de Ourense, non. É unha imaxe que queda aí, non, na retina de todos, non? A lei di que se debe actuar, as forzas deben actuar facendo, causando menos perxuicios detidos ante a opinión pública, a súa honradez, etc., non? Non parece que eso case moito co que dixo o alcalde de penso que un cargo público elexido polo pueblo levalo esposado como se fose un delincuente habitual ou un posible asesino ou ladrón, me parece que non é proporcionado. Aí creo que alguén se equivocou a hora de presentar a Gacio no xulgado esposado e creo que a raíz deso tamén os demais non foron así. Por lo tanto, bueno, pues aí é moi distinto. O sea, que non é unha persona que vai a escapar correndo, nin... Unha medida que se entende, sí, precisamente para evitar que alguén fuxe, non é unha humillación así, non... Se recordades, a Operación Muralla tamén tuvera este tipo de parafernalia en Lugo, non? Este tipo bueno, incluso chamaran as cámaras de televisión, creo que foran esa Operación Muralla, e fora televisado a detención de algúns imputados, non? Os registros. Aí a veces as forzas de seguridade, os mandos fan cousas raras. E logo sería desexable que todo fora un pouquiño máis rápido, non? Que non tardaran tanto as sentenzas en chegar, que tamén chegan con moita lentitude. Bueno, desto imos falar na segunda parte do programa, porque temos que falar moito do alcalde de Ourense e da situación do goberno na cidade tras a marcha do BNG. Isto era só un avance, aproveitando que tiñamos aquí a Carlos. Onte eu lle preguntaba se na cidade se falaba de se podía haber máis detencións aquí no Concello de Santiago. Sabemos que houve un detido, un funcionario do Concello. Hoxe temos outra detención en Ourense, o xefe da Policía Local. De momento non hai nada, non é algo que se rumorea, pero de momento non hai nada. Hai ambiente de
ambientillo de que as cousas están, de que está sobrevoando por aí o caso, pero non hai ninguna concreción de momento. Bueno, pois estaremos moi pendentes. Bueno, imos seguir con outro asunto do día, o fío dunha rolda de prensa que ofrecía o concelleiro do Partido Socialista Francisco Reyes, no que anunciaba que o seu partido vai levar ao pleno unha moción na que lle pide ao Concello que cree un rexistro de afectados polas preferentes. Dicía el que este produto foi mercado por 70.000 persoas en Galicia, que é unha cifra ahora de que elevadísima a que manexan os socialistas, e dicía que o problema comezou cun real decreto que aprobou o goberno Aznar no ano 2003 que permitía que se lle ofrecer este produto a aforradores, a particulares. Imos escoitar as súas palabras, logo comentamos. Como saben, este era un producto que en su momento solo se vendía a inversores institucionales, fondos de pensiones, incluso en algún caso administraciones públicas, pero a partir de un decreto aprobado por el gobierno del Partido Popular, siendo presidente el señor Aznar, en el 2003, se amplió la posibilidad de ofertar este producto también a inversores, personas físicas. Bueno, pois aí estaba a moción do Partido Socialista, un asunto das preferentes ben feo, non? E que aínda está por resolver, non? Non sei, bueno, pedimos unha reflexión, non? O fío de... Bueno, eu casi diría a este concelleiro que lle preguntara ao ex-gobernador do Banco de España, o señor Fernández Ordóñez, por que autorizou as entidades financeiras ou por que non vixiou as entidades financeiras para que non comercializaran da forma que o fixeron ese produto. O mesmo que a CNMV, a Comisión Nacional do Mercado de Valores. Non sabemos a que se dedicaban, non? Efectivamente, a lei este é de 2003, pero cando se comercializaron as preferentes foron a partir de 2004, basicamente 2008, 2007, 2008, non? Entón, bueno, en toda esa etapa hai responsables, como hai responsables de que a banca este como este. Onde estaban os supervisores? Esa é a gran pregunta que este señor e os outros partidos tiñan que facer ás autoridades financeiras competentes. A pregunta que nos facemos todos, claro, evidentemente. Para coñezo a Reyes Crin que era máis sensato. A verdade é que falar dun decreto de 2003 dun goberno, primeiro que o decreto non facilita que se lle ofrezca ese produto a calquera. De feito, ese criterio é o que lle está dando, diríamos, argumentos aos sistemas de mediación e todas as denuncias, o feito de que era un produto non para calquera persoa, sino para institucións financeiras, o cual quere decir que o decreto non di o que di Reyes que di. O sea, que aí está buscando un recurso para poder botarlle a culpa Aznar, que xa ten gracia, porque, en fin, xa estamos un pouco fora de xogo, de tempo e de todo, volver a traer a Aznar ahora como culpable das preferentes de Galicia, que me parece tan absurdo, como registro de afectados. Que se quere saber? Cantos afectados polas preferentes hai en Santiago de Compostela? A Caixa Galicia e as institucións seguro que teñen a lista exacta de quen é quen e onde vive. Mais que un registro que hai que facer é pedirlo a Caixa Galicia ou ás institucións que saberán exactamente nomes, apellidos, dirección e cantidad. Foron todas as institucións, todas. Aquí en Galicia dá a impresión de que só comercializaron este produto as dúas caixas que había. É dicir, as antiguas Caixa Galicia e Caixa Nova. Pero todas as entidades financeiras que teñen sede en Galicia, e prácticamente teñen a todas, comercializaron este produto. Que ocorre? Que os bancos teñen moi fácil, porque os bancos transforman ese investimento dos particulares en accións. Entonces fan o cambio e aquí non pasou nada. E as outras caixas, claro, como os clientes daqui de Santiago, ou da Coruña, ou de Pontevedra ou de Vigo, ou dos Poviños, son minoritarios investindo en outras caixas que teñen sucursais por aquí, pois non fan o mesmo ruido que fan na antigua Caixa Galicia, Caixa Nova, Nova Galicia Banco agora, non? Pero investiron en todas as entidades. Bueno, ruido sí que fan, os afectados polas preferentes. Non, digo os minoritarios, os de outras entidades, non? E ademais que en moitos casos, bueno, a min chegaron a ofrecer. Es decir, eu tiña uns cartos a Plazo Fix, chegaron a ofrecer e o que me presentaban era unha cousa que decía que era máis segura, máis rentable e
e que non tiña ningún problema e tal. O que pasa é que, claro, lle fixemos a pregunta do millón, e cando quera recuperar os cartos, como fago? Dice, non, só hai que esperar a que veña, que nos atopemos outro que os compre, e tal, e dixemos, bueno, moitas gracias. E iso foi o que se lle dixo a xente, que era unha inversión, é dicir, a mí me ofreceron cambiarmo por un plazo fixo. No medio de todo isto hai xente que soubo o que facía, é dicir, que non foi enganada en ningún momento, non? Hai outros clientes privados, como se está demostrando nesta intento de amaño que se está a facer, que realmente non se lles explicou ben ou non entenderon, non tiñan capacidade de entender un produto financiero tan sofisticado e tan complicado como este. Eu teño a impresión que moita xente dos bancos, o sea, xente das oficinas que os vendeu, falando con aquel, me decían que a mí me mandan unha circular e me decían que non era así, o sea, que era unha cousa que se vendía. Sí, con eso, os clientes que tiñamos plazo fixo que nos ofrecían un cambio máis seguro e máis rentable. Pero aí o que fallou foi o mercado secundario. Cando desaparece a feira de Arzú ou a feira de Curtis, non tes a onde levar os produtos. Cando desaparece o mercado secundario dese produto financiero, desas preferentes, non tes a quen venderlos, porque non hai mercado. Estrangulouse o mercado. Por outra parte, estaba vinculado aos beneficios das entidades financeiras, e as entidades financeiras están feitas un desastre que, bueno, teñen poucos beneficios, e as caixas non teñen beneficio ningún, ao contrario. Pero eu que creo que os que máis ruido fan e os que teñen moito máis interés en que se busquen solucións políticas globais son aqueles que non poden demostrar que foron enganados ante ningunha instancia. Entón, claro, os que efectivamente sabían o que facían, tamén teñen dereito a que un que perde os cartos ten que protestar, pero dá a impresión que os que máis ruido fan deben ser os que teñen menos argumentos para conseguir demostrar que lle engañaron. Que teñen toda a razón, ademais, teñen absolutamente toda a razón. Outra cousa é unha persona, como no teu caso, que entendiches o produto e dixeches que non, pero se ti en aquel momento dis que sí, é como se investes en bolsa. Na bolsa, pois podes perderlo todo. Eu recordo que fai anos invertí nunha empresa 500.000 pesetas daquela, que eran moitos cartos, non? E, bueno, recuperei 200.000. Pero, bueno, era o meu risco, que eu sabía... E dixeches nunca máis. Claro. En produtos rentables xa podes vender, aquí nin eso. E non creo que xa ninguén agora mesmo que este disposto a comprar unha acción preferente. Por eso tamén a xente que manexe estos asuntos che di que nunca invirtas o diñeiro que che fai falta. En tal caso, o diñeiro que tes aí, que non queres para nada, pero nunca invirtas aquelo no que ti tes posta a esperanza de futuro, de son os meus aforriños, no, eso nunca o invirtas, pero o invirtes o que efectivamente en unha situación que, bueno, che chegou de repente e dices, a ver que fago con estos cartos, non? Pero nunca o que necesitas, porque ao millor non o igual o duplicas, non? O recuperas. O recuperas ou perdes, non sei, a metade, non? Non o recuperas. Teño que despedir a Carlos, que ten que seguir traballando na edición do Xornal de Mañá, pero antes, bueno, quero pedirlle un adianto dos temas que imos poder ver mañá no correo. Bueno, aparte de algunhas cousas reservadas, que evidentemente seguimos traballando nelas e tal, pois falaremos das tasas xudiciais, que hai un movimento agora bastante importante entre os xuristas para reclamando a gratuidade. Falaremos tamén destos novos contenedores que os estrenamos en Santiago, de recollida de roupa, non? De recollida de roupa, si non son os de Humana, aquela polémica famosa que hubo con a suposta ONG que despois os vendía, e dos temas recurrentes que están estes días os aparcamentos e tamén de algunhas novedades que hai con respecto ás cancelas. Bueno, pois iso será mañá. Carlos, moitas grazas por estar hoxe connosco. Deixamos que sigas traballando. Nos facemos unha pausa para publicidade. Á volta incorpórase á mesa Luís Pérez e falamos xa, seguimos falando da operación Pokémon, das eleccións en Cataluña e de algunha cousiña máis.